Moi ben, faivos moita gracia, non? Se non atendedes, non fixemos nada, Mira que foi falar, o rei da atención. Quen é a que atende en clase para explicarche a ti despois? Ja! Foi falar a lista. É un marcho. Fito, queremos aprender pero xuntos. Pero sabemos que a ti ainda se che fai a picha un lío. Moi ben, que te vas de señorita perfecta, non? Das clases do que non sabes, Laura? Ti é o que non sabe, pero que non sabe de nada. Ti sí que non sabes de nada, Non me poñer entendes? así, Non perda o humor, Fito. Que non perda o humor. Pois agora o que dis non, ves? Non me apetece verte hoxe, e se cadra mañán tampouco. Non quero que me chames, ala, que pasedes moi ben. Fito! Fito! Ti que o pasaches ben onte. Quen eu? Onde, ó? Onde, ó? Na discoteca? Se eu onte non fun a discoteca. Non, que non te vin eu como te pegaba solote con Laura, anda. Con Laura? Nada, non pasou nada. Nada. Non pasou nada. A miña moza pega solote co meu mellor amigo e non pasou nada. Para que lle chamas que pasara algo, Laura? Fito, por favor. Mira, non quero nin pensar que estivestes facendo as miñas costas. Nada, Fito, é que non sei como puido pasar. Estábamos... Era moi fácil dicirme que estaba de xuntos. Eu saía do medio. Pero ti sabes o que pode andar dicindo a xente de min, Laura? Que non quito da cabeza. Non sigas, Fito, por favor, pídoche perdón. Mira, non me volvas pedir perdón! E máis en público, diante de todo o mundo, non? Hola. Home, Lois. Pasa, home, pasa. Pasa. Deixo o sitio. Fito, eu viña che pedir algo. Non me pidas nada. Nin ti. Nin esa. Si, é certo, vin como se daban un bico. Pero na discoteca está todo escuro. E se cada só foi un bico na cara. Cantas veces nos demos bicos entre nos na cara? Sí. Mira. Precioso. Pero que proxectado tiñas, non? Laura, non é o que pensas. Non, eu non penso nada. Xa teño quen pense por min. Laura, Laura. A ver se vai ser verdade que o surrealismo existe. Iria, que casualidade. Quería falar contigo. Estábate buscando para darche as gracias. Por? Por sacarme a Fito de enriba. Que alivio. Entre ti máis eu, levas unha xoia de campeonato. Laura, déxame explicar, eu... Un pailán con faltas de ortografía e por riba bica fatal. Que non, sí? Laura, que... Ai, gustouche. Que non, Laura, que foi cousa dele. Ademais é falsaria hipócrita. Pero de que vas, Iria? Bimbos. Que eu non tive nada que ver con ese bico. Ah, non, claro. Foron os labios os que se puxeron a traballar sós. E tamén foi a lingua que falou sen permiso cando lle quentache la orella co de que me liara con Lois, non si? Eu xuro, che, que eu non lle dixen nada. Es unha traidora, sabes? Se querías ligar con el, dixérasmo. Regalábacho encantada. É que non te das de conta. Quería darche celos. Celos a min contigo? Ja, pois xa podía ter mellor puntería. Claro que sí, porque lle gustas. Pero terás cara, o teu é para nota, Laura, que che estou dicindo a verdade, que eu nunca che xogaría, e nin Fito tampouco. Dous imbéciles, eso é o que sodes. A parella perfecta. Mira, conmigo nin auga, entendido? Desde hoxe ti máis eu. Ex, estamos. Ex amigas, ex veciñas, ex colegas, ex todo. Que son eses berros? Aquí a túa filla, que lle gustan os mozos das outras. Pero que cho conte ela, que ten unha versión máis divertida. Corazón, que pasou?
A ver, que pásalo? É que ti non o entendes, É que Laura pensa que me liei con Fito. Antes sempre estábamos xuntos, e agora xa... E agora nada. E iso para ti ten moita importancia. Sí. A ver, como te sentirías ti se tua mellor amiga se liga co teu mozo? Eu fatal. Mira ti. O que pasa que, digamos que este é un golpe pequeno da vida aínda, non? Pero que esta é a miña primeira vez. Vale. Pois eu xa estou aquí para o que faga falta. Vale? Mira, eu vou facer unha cousa. Pero que saibas que eu non te vou durar sempre. Onde vas? Ai, mira, voulle dar unha lapada a Laura, que vai morrer de fame no aire, xa verás. Non deixaras que eu quede de nena mimada, non? Ai, non. Entonces, que queres que faga? É que, se se pudera rebobinar como nos vídeos... Sí ou sí, estropeaba eu o aparato, veña. Non, deixa. Isto xa o amaño eu. Pois eu, que queres que che diga? A min estas belezas tan perfectas non me din nada. Nada de nada. Mira, beleza. O que se di unha beleza, unha preciosidade de muller, unha que coñecín eu na Polinesia. Na Polinesia. Eu non me acordo do nome daquela muller, era así tipo Presley, era. Pero, dígoche unha cousa, tiña branquiña, era. E tiña aquela per que parecía de porcelana, meu, pero era porcelana aquela muller. Mira, ¿por qué non castache con ela e así adorabas todos os días? Terá que ver, entendí, terá que ver. Pois a min as branquiñas, Non. Na miña vida houve de todo, non? Pero basicamente morenas. Home, no. Cheguei eu e rompín a tradición, non, Carlos? Non, que va. Trigueiras como ti houve máis, muller. 3, 4, eu que sei, non nos contei tampouco. Mira pa aquí esta roxa. Que a muller roxa, Carlos... A muller roxa que é o petróleo? A muller roxa que é? É outro mundo, che, mira, deste é outro mundo. Por favor, papito, ademais de Oh. parvo en miope, está tinsida, mira a raíz, por favor, está en silicona. Este pónselles unha muller diante e sejan con burros, que lles vas pedir? Sejamos... Sejades, Sejamos nós. Home, non. Sejades vós. E sabedes por que sejades vós? Porque conquistamos nós, por eso sejades vós. Toda a vida. Sí, señor. Mira, está mal que eu diga, pero cando ten razón hai que darche, amigo. Veña. Por favor, sé sabido, que senón non queremos non comer ningún rato, por favor. E non me dá máis patético que un tío lijado. Desde logo, hai que saber medir as palabras, non? E alongar o discurso. Claro, hai que alongar o discurso. Xa sei, por eso o Carliño está texada. Vos, a ver, Lindiña, para ti. A ver, dille, Lindiña, como foi de bonitísimo o noso, Ai, dillo. papito, foi A ver, que pasa? bonitísimo, Ai, pero non. se eu non paso acción, aí non é nin bico, nin nada de nada. Ai, ti. Estes vaiselles a forza pola boca. Moito bla, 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 bla. Pero cando hai que comer, quedan sen dente. Home, é o que seduce, iso de toda a vida. É unha cuestión de especie. A teoría tela moi clara. Agora, na práctica. Mira, dígoche unha cousa. A ver. Eu xa non teño moita práctica. Dígoche unha cousa. Dígovos unha cousa, ó. 4 parvadas benditas, unha mirada un pouco aquelada e comedelle na man a María Santísima. A María Santísima. Sí, señora, a xestualidade que é moi importante. O aquel. A seducción é unha arte. Home, E vos uns artistas. Sí. Mira, falando de arte, mira, quen vai liderar a natureza? Quen vai liderar? eu non son amigo das polémicas, pero hai moito medo. Adiante. Hola. Viña tras isto. Son postos de traballo para as obras da Praza do Campo. Moi ben. Son bastantes. Fan falta albanéis, carpinteiros. Industria Escouto necesita xente. Queres algo máis? Vale, xa marcho. María, eu... En fin, só quería dicirche que non quero amargarche a vida. Ai, non queres. Pero é que xa me amargaches. Creo que é bastante tarde para boas intencións, sabes? Hola. Ai, hola, Pinos. Traigo a resolución que solicitastes.
Ai, si, xa ia pasar aí polo xulgado, o que pasa que... Ese non leva moi boa cara, pero ti non a tes mellor. Ai, non teño mellor porque teño moito traballo, pero a min iso non me importa nada. Segues namorada del, María, nótaseche. Sí, Pitusa. Dilátanse máis pupilas e encólleseme o corazón. Mira, eu non me quero meter na tua vida, pero ti a Viriato ainda o tes aquí. Mira, Pitusa, aí onde ti dis non hai lugar para traidores, ni para delincuentes, ni para falsos. Sabes? Eso mesmo dicía Flor Esmeralda cando o seu namorado a traizoou. Pois dille a esa tal que ten razón, aínda que non a coñece. Pero ao final, perdooulle. Non acabei a novela, pero esa cai seguro. Pois, sabes que che digo? Que a realidade sempre supera a ficción. E o malo de todo isto é que eu non son ningún personaxe. Case, case. Usa as súas mesmas palabras. Deixoche que che vexo algo atacada, eh? Igualiño que dous nenos pequenos que se están feitos uns Don Juanes, que les poden lijar a muller que queiran, porque tanto lles ten como todo o que entra na rede. É peixe, pois. Mira, parecían Bond, James Bond, contando as súas aventuras. Criaturiñas, deixa de soñar ao que mentres ladran non traban, xa se ve. Xuran e perxuran que non hai muller. Se eles non queren, que os conquiste. Dificilísimo. Mira que temos que facer esforzos, para metelos no papo. Onde está o leite, Loli? No andel da dereita, Suso. As cejas dan un peso en perruquería. Se chegou a facer a cera e botar un chisquiño de rímel, pídeme matrimonio. Que sí, Loli, moita arrogancia, moita soberbia, e logo chicas lles un ollo e escapan. Os nosos sonche moi especiais, porque eles lijan o seu pesar. Eles non queren lijar, pero Ai, lijan. sí, como era, que deixaron moitas conquistas no camiño por estar comprometidos con nós. Ui, que formaliños. Quería velos eu en acción. Que daría, por darlles un bo escarmento. Sí. De que falades tan alborotadas? Ai, nada, nada, Lauriña, de homes. Pero ti vai buscar as gominolas. De homes dis? Desa caste inmadura e paranoica? Apúntome. Mira pra ela, tan nova, tan sabia. Normal. Son simples e sen misterio ningún. E teñen as neuronas en estado de hibernación permanente. Fito, podes preguntar unha cousa? Fito, por favor, téndeme un segundo. Perdoa, que dixías? Que como fajo para que... non se escuita nada aquí, Non sei se será polo vento ou igual estou quedando sin oído. Pero nin palabra, Trai para aquí, ignorante. Pásame por currar con inexpertos. Fito, entre eu e Laura... Estás cabreado, non? Fito, paseime. Pero Laura non ten culpa. Me tinha só que ata fondo, Fito. Sinto. Ela estaba cabreada porque ti non lle facías caso. E xusto nese momento vai... Está toda por ti, Fito. E notase a leguas. E ti sábelo. Vaya, que quedouche claro como vai a cousa. E a ti quedouche claro que entre eu e Laura non houve nada nin hai. A ver, céntrate, pasmón. Ou digital ou analóxico, pero as cintas todas iguais, Vale. Imos tomar algo ao petróleo despois. Non sei, xa veremos. Nin lle fala. Si vires que cara tiña pola mañá. Cara? A cara de Viriato ben a coñezo, dura como unha pedra. Ao final, todos temos unha cara oculta. Un fondo de tenrura que agochamos. Ai, que romántica te pos despois de xantar. E ela tan doce e encantadora sempre e agora está feita unha pérfida, Pérfida. Tanta telenovela, está che ampliando o vocabulario, Pitusiña. Trata o co látego da indiferencia, Sabela. Látego dáballe unas pernas a ese mangante, a ver se aprendía. A min parte o meu corazón, que queres que che diga? Son dúas almas xemelgas iluminadas pola mesma luz, pero as circunstancias mandan. Un amor imposible, truncado polo destino. Estás inspirada, Corintellado? Escravos dun erro, vítimas do pasado, atrapados nos seus propios medos. Como unha canción de Pimpinela. A que sí? Mira, que María che dea lástima, entendo. Pero Viriato merece o que ten.
Non che digo que non, pero ela trata-o así por resentimento, é porque está doída na máis. Ai, e non terá dereito a estar doída. E ti por que non te metes nas túas cousas? Xa vou eu. Ai. Hola, qué sorpresa. Hola, Pitusa, ¿qué tal? Mira, Sabela, Pitusa, precisamos a vosa axuda para o plan. Pois, se cadra marcharon un pouco cabreadas, Non sei se nos pasaríamos un pouquiño co conto da Que seducción. va, é que ti sempre tens que ser boiño de todo. Non nos pasaron ser. Vanme dicir a min estas dúas como é o conto de lijar. Eu tiño lijado dormindo, che. Tiño lijado por mímica, como os sordomudos. Sí. É que... É por palabras, que a palabra tamén é moi importante. Elo, Mira, eu unha vez na facultade, cheguei a amigarme cun a través de notiñas que deixaban nos libros. Sabes? Eu de libros é máis de aquel... Eu máis ben de acción, un home de acción. Aló? Ah? Matías? Matías da Loira? No, aquí non hai ningún. Estás chamando a Porto Sás, este o petróleo, un bar de mariñeiros. Lobo de mar. Home, muller, algo de lobo de mar son, pero onde traballo eu mellor é en terra. Non, eu non noto nada na voz. Home, dirás ti que o ser mariñeiro, o salitre, pois volve nos anos tenores. No, descúlpame, non te sentía que... Aboniño meu, dime, as mans, eu, pois, vai, proporcionadas co resto do corpo, nin grandes, nin pequenas, pero bonitas, sí. Celso, eu Celso. Ti? Ai, canto misterio, muller, canto misterio. Non podes falar? Moi ben. Ti chamas de volta e... Outro pa ti. Aburiño, filliña. Quen era? Era unha profesional, meu home. Era unha profesional. Pero parecía que me coñecía ti, vi. As más... A voz de tenor, pero que pasa? Iso tamén é cuestión de gustos, as más que hai nas que prefiren os homes que as máis delicadas. Che. Esta muller pedíalle o corpo mariñeiro non é debido. Non é debido, che. Iso é porque seguramente era estranxeiras. Estranxeiras valles moito o exótico, entendes? Dalles morbo cheiro a peixe. Pareciera que... Home, cheiro a peixe, que non lle tira a mí. Pero facemos majas, meu home, levantamos o teléfono. Esta pobre muller vaise ter que se tratar para olvidarnos. As obras da Praza do Campo teñen un prazo de execución e eu penso que é mellor no verán polo bo tempo e... Ramón, parece que non che interesa moito. Non, é que hai cousas que me interesan máis. Ti dirás? Que pasou entre ti e a miña filla? Ramón, non é o momento nin o lugar. Sí, o lugar é o apropiado, porque fui aquí onde empezou todo, non? Está ben. Paula é unha rapaza moi boa, intelixente, guapa e moi sensible. Eu estiven con ela só por interese. Podería adornalo con 1000 historias, pero a que che vou enganar? Enganarme ti a min? Ni nos soñes. Ben, supoño que despois desto estou despedida. Non, home, non. Se non o fixen daquela, tampouco vou facer agora. Pero chegou a que tiña que chegar. E agora tócache a ti sufrir por María. Non se pode cuspir cara arriba, compañeiro. Tes razón. Que cabrón é o amor, non? Perdín a miña amizade con Odilo, unha morea de cartos, fun ao cárcere e todo por ela e para nada. O amor é un negocio ruinoso. Cousa de perdedores. É de idiotas ter esperanzas nesta situación, pero... Mira ti. Teñas. Os homes nunca acabamos de aprender. Sempre pensamos que a porta está algo aberta. E por máis que nos dean con ela nos fociños, seguimos metendo nariz.
Non, é unha cruz que temos que cargar con ela. Nós levantamos o teléfono e fomentamos o suicidio entre a poboación femenina do mundo inteiro, máis nada. Ainda non van prender, xa verás. Ela. Mira, a min pasoume unha vez unha cousa moi sorprendente. Debutaba eu como abogado. Tiña 20 e poucos anos, bastante menos bandullo, estaba máis cachas, sí, xa te podes facer unha idea, non? E resulta que me tocou un caso de separación matrimonial. Ti ponte situación. Non me dixas máis. Saíches do xulgado e xa quería ela casar contigo, comerche os mocos, ter 25 fillos. Contame a verdade, che. Non. Iso sería o previsible, non foi así. Mira, é que ás veces, por culpa do atractivo persoal, metémonos en cada problema que despois por salir del, non? Carlos, somos víctimas do noso atractivo persoal. E tens que vivir con eso. Tens que vivir con eso. Definitivamente. Como se fose un defecto. Ese foi precisamente o que me pasou a min, non? O marido. Veñao. O marido. Veñao. Sí. O marido pediume unha cita para sair con el. Que che parece? Home, pareceme ben, eu que sei, as cousas pasan e eu que sei. Aí está outra vez, pois non che collo. A min nos barcos, que claro, había un home que se enamoraba de ti e ti tiñas que falar con o home porque todo o mundo ten direito a namorarse, sabes como hai que ser delicado, non? É que... Vaya, que Están soiños, sí. Ay. Mira, vimos atacadas e dispuestas a sacar 10 ollos a nosos rivais. ¿Dónde están? Non hai. Soiñas. Vos as dúas tiñades que mirar por... Non, os dous un pouquiño máis. O que? O que de que? Mira ti polo teléfono, anda, que non para de soar. Non o collo, porque é Ricardo. Ai, mira, collo eu, papito, a ver. Que non collas nada, collo... Que? Ricardo, toda a mañá, dime. Celso? Hola. Sí, botábate de menos, mariñeiro. É que non... Mire, é que non lle ollo eu a vostede, non... Quen é, papi, quen é? Non sei, non debe de ter cobertura, móvase vostede, que non lle sinto. Escoitasme? Hola, Celso. Que tal? Dime unha cousiña bonita, anda. Camisetas. Pois, mire, é que eu teño xente no local, pásolle cun amigo, ok? Ok. Sí, Carlos Porto, para servila, señorita, sí. As miñas medidas, para que? Unha camiseta. É un concurso, toco unha camiseta. Amigo. Sí, grande, o talle grande. Oh, grande. Pero grande en todo. Ay, así me gustan a min, corpulentos. Ay. Como? Como que me cortas? Ai, Carlos, casi me gustaba máis Celso, Que pouco amable. Non, muller, collesme algo ocupado, pero la había teño un monte dela. Sí, señorita, mellor o álbum, porque non é que as camisetas se non son algodón 100% danme moita alerxia. E ademais non me gustan tampouco estas camisetas con lendas porque parece un home. Que rollo ten. Moi ben, sí, agora mesmo yo paso. Mane, toda para ti. Dígame. Non, é que... Non, pero quería preguntar eu tamén, vostede como ten este número? Que banco de datos? Pegatinas para Carmiña, pídelle pegatinas para Carmiña. Non é pegatinas, digo... Eu quería pegatinas. Podo cambiar la camiseta por pegatinas? Por aquel da miña muller. Que temos unha filla... Din que ligan, mire, é que eu agora teño isto cheo de xente. Chama vostede noutra ocasión, ok? Pois veña, aburín, estamos en contacto, aburín. Abrina, que hora tes? Espera. É que estou esperando unha visita e non sei... Hola, María. Hola, Que Laura. querías? Mira, quería falar contigo por unha cousa. Por unhas bolsas de estudio, non sabes? Seguro que te interesan. Mira, esperasme aí un momentiño, que agora vengo. E ti, que fas aquí? Pero, que significa isto? Que fagades as pases, que xa estou farta. E se non queredes, tedes aí unhas pandeiretas e tocádelas.
Eu non lle dixen nada, argallou nela todo. A túa nai está de remate, debe ser xenético. Ai, si non? Pois por mí liscamos xa, Veña, mamá, abre, que eu e Laura xa mijamos, Era boa se colara. Agora arreglade. Estas que non saian ata que eu non o diga. María, abre que isto é secuestro de menores. Ou abres ou chamo Garda Civil. Non se hai nada, Lauriña. Está cortado. Que volveu chamar. Non, tamén é... A sorte, xa, leva todo o día lindiña por fora, non chamo ninguén. É Rosa, que sei que tiña traballo na confraría. Mira unha cousa. Cando xa, falaste un cacho e despois falo eu. Porque, xa por dicir eu camiseta, xa inventaches ti atrapallada todo este do concurso e... A máis digo unha cousa, Conquista é miña, non é, pois... De que? De que? Non, Ai, non. Ti pasaches mami para rasteiro. Non foi así. Sí, Que? enamorouse de min e agora tes que aceptar a derrota con deportividade, ou que? Como é? Estes que? Estes, estou aburrido de falar con eles. Fala ti, porque eu estou aburrido, xa. Que pasa, rapaces? Non podedes seguir así toda a vida por unha parvada, non? De parvadas nada, Levantou unha mosa. Foi un momento de debilidade, Fito. Xa cho dixen. Non sei que pasou, foi un erro. O sea, é unha impertinencia miña, porque se ben o penso, tampouco vin nada comprometedor na discoteca. Menos leries, Carlos? Éramos amigos, entendes? É un amigo. Non se lle fai o que el me fixo. Non hai que facer. Por favor, Fito. Compréndeme, estou arrepentido. Non me ves? Veña, Fito. Home, que tes que madurar, Ti sabes o que máis odian as mulleres? As infantiladas e os homes abatidos. Mirade para petróleo é máis para min. Imperturbables pase o que pase. O último que hai que facer é perder os papéis, Fito. Vale, xa falaremos deso, Tampouco fai falta contar as intimidades na taberna. Carlos, non coña! Carlos! Non coñas ti! Dixeñe... Sí. Non, o lobo de mar acaba de aterrar aí uns minutos, sí. Son eu de poucas palabras, pero ben escollidas, como a góngora. Diches a góngora, Góngora. Sabes o que dicía? Hola, Juan, sabes o que dicía a miña profesora de góngora? Que tiña un nariz que non era capaz de tomar unha chiquita, que? Pois levo pouca roupa. Ai, que tremendo. Dime outra vez, anda, que morro por escoitarte. Celso, estásme provocando. Que malo. Se che fai gracia eso, non quero imaginar como serás na intimidade. Pregúntale esa ronca que como un terremoto. Seguro que... Ai, así que non perdelo tempo, non? Mira, seguro que non és deses que dá a volta e te pos a roncar, a que non? Di que non. Hola, Carlos, que tal? Pregúntale se ten pelos no peito, tan peladiño como... Contame algo de ti, bonitiño. Nunca me falas nada, es tan tímido. Mira, como és? Tes pelos no peito? Ti que como un oso. Non, é unha amiga, Jennifer. É que compartimos piso, sí. Non sei se quererá, é un pouco tímida. Tedes que portarvos ben con ela, Vona convencer. Veña. Miña muller. Pregúntale que roupa interior leva, a ver que se di, pero se te acachas. Hola, corazón, son Jennifer. Cántame como é, sí. Todo fibra. E a roupa interior tamén. De deseño. A roupa interior de deseño. De deseño dos mercados dos ventos. Sí? Hola. Sí, a min gustaríame falarlle, pero rexeítame sempre. Non sei, diríalle moitas cousas. As palabras levas o vento, Viriato. E as mulleres saben o ben, probaches a regalarlle unha xoia? Non vexo eu a María tan materialista. Ademais, a ti resultouche eso algunha vez? A verdade é que non. Pois logo. Unha vez a unha, deixeille un saco de cemento a precio de custo.
pero non saquei nada a cambio. Home, a verdade é que o detalle fino non foi, Ademais, seguro que lle cobrache o IBE todo. Che, o legal polo legal e os sentimentos son os sentimentos, A verdade é que eu sempre fui un desastriño para as mulleres. Pois eu non, ata de agora. A verdade é que con María todo me sei do revés. Será que escolliches mal? Escoller, por qué? Que ten de malo María? De malo non ten nada, teno todo moi bo. Pero primeiro Suso, despois Andrés, e agora ti. Esa muller non ten amaño. Si, a verdade é que non tivo moita sorte. Pero manda carallo. Eu falando de sentimentos con Ramón Couto. Quen me ia dicir a min que ia ser o meu confidente? A mí nunca se me pasou pola cabeza. Sempre pensei que esas eran cousas de Melgacho. Pero a verdade é que me sinto mellor. Mais aliviado. Alivia o que queiras, pero con María paciencia. Eche un oso duro de roer, sei no eu ben. Queredes calar dunha vez? Collede isto e así matada a fame e o tempo. E deixadesme en paz. Se o sei, trai un libro. E así polo menos aproveitaba o tempo. Ti fai o que che pete, pero vou lle dar algo ao estómago que xa me está dicindo que quera algo. Menos mal que calaron. Mentireiro. É que non falla, machiño. Ti recitas unha letra de Andrés do Barro. Dixes que é un verso de Paul Verlaine e desfanse. Ti tampouco estiveches mal con iso. Que va, como te dixeches? Que non querías ferir sensibilidades. Eu non quería ferir nada. Eu non quería, eu son... Oi, antoloxía, viva. Pero mira unha cousa. Aquí di que se chama Jennifer... Indo ten un paste romántica, pero a outra botou unhas flechas cargadas de lume que mi... Pero nós non, Nós como señores. Eso é o que as volve tolas. Nada de vulgaridades. Eu na miña vida vi unhas flechas tan cargadas de lume. Está pedindo... Vaya, non? Aí tiñamos plan. Que? Saca dai petróleo, home, veña. Como se fósemos dous ligóns de piscina, por non falar de infidelidade. Pero infidelidade? Quen está falando de infidelidade? Isto, joder, lindinha, non ten que ver, estou falando... Fidelidade é outro término distinto. Isto é... botar un foguete. Botar un foguete. Home, si... Infidelidade estricto sensu non é. Non é? Non é? Non, por non falar da cortesía, non? Porque se elas cho piden e ti yo podes dar... E de quen é irmán a cortesía da solidaridade, entendes? É irmán da solidaridade. Mais nada, é facerlles un... Vai, estou me tirando do... Xa. Pero esa se di. Dar de comer ao famento, dar de beber ao sedento é ensinar a quen non sabe. É así sucesivamente, meu home, así... Non é, non... Pois xa ves, Celso, ti e máis eu aquí, dous santos, con toda a boa intención do mundo, e se o saben Rosa e máis Belinda, cómenos. E vai petróleo e canta aquela de Abanivía. E Carlos daba palmas por detrás, pero despois que entous empezou a cantar aquela de O corpo xeitoso deitado na area. É que sonche dos primores ou non? Son clásicos. E Celso inventando que era que piloto de rally. É o meu profesional de pesca submarina. O Carlinhos, que onde vai? Vai a par de fantasma. Ai, é petróleo, que tiña non sei cantos trofeos en baile en pista. Pois Carlos, vai e sácalle o teléfono para me dicir que el tamén, pero en bailes de salón. É que o meu sempre marca a diferencia. Ai, que bárbaros. Por favor, Mira, agora en serio, estás no bote, así que hai que pasar a terceira fase. Pero en serio, Moi ben. Dispostas? Sí. Veña. Pero veña, temos que repasar, Ai, claro, muller, a ver. O primeiro que temos que facer Levas todo o día detrás de min, és un plasta, Veña, Fito, como xa teño que pedir deseonllos? Mira, Lois, se me queres facer un favor, lisca da miña vista, Fito, foi malentendido. Eu pensei que co tempo ainda... Pois eso, tío, deixaches co tempo, quen sabe? Pero dun día pa outro... Pois docho o poste de Pamela Anderson, que está en bikini.
Pois a colección inteira, o que está en bikini e sin bikini. Sí, moi gracioso, non son tan fácil de comprar, veña. Pois di ti, veña, di ti. Eu pensei que éramos amigos, non? Veña, pídete o que queiras. Ajá, así que... o que queira, non? Claro, pide. Moi ben. Pois... tendo en conta que a amizade necesita probas, non estaría mal que ti me deses unha. Unha proba moi boa, claro. Máis café? Antes a Bela levou un paquete. Acabámolo. É o día longo, Loli. E 2 caixas de pastas. 2? Así andades de colesterol. Non, muller, non. Temos compañía. Rosa é máis Belinda. Pois eu informoche que non teño a 2 persoas de resaca, Só que teño 2 señoritas convidadas que queren manter a liña. Ti tamén? Dedicadesvos a recoller xente extraviada ou que? Pois máis ou menos. Eu estou endereitando o xenio a 2 señoritas que me están volvendo tolas, son pesadísimas. Pois nós rímonos como nun circo. É que fai o payaso, ti non, que moito humor non tes. É un circo de feras, Loli. De feras? Ai, pois a Bela non fai mal a pantera, non? Algo así. Sabela fai de pantera, eu de leona en celo. E queremos domesticar a un par de tigres salvaxes. E logo, que historia é esa? Non dixades nada. Rosa máis Belinda pediron-nos axuda para gastarlle unha broma a Petróleo máis a Carlos. Conta, conta. É un escarmento por chulo, xa están picando como 2 parvos. Pero a ver, explícate. Pois parece que tiñamos a 2 tarsáns en Porto Sás e non nos decatáramos. Pero agora vanlles cortar as lianas. Algo así, non? Non. Quérenos converter en monas. Pois mira, a min apúntame que eu non quero perder eso por nada do mundo, Ainda non empezou a terceira fase. Ai, terceira fase, que emocionante, como nas películas. A 6 empeza con a chamada ao bar de Petróleo. Cóbrame. A 6:02 minutos, Petróleo. Pasarías a chamar. E ti pareces un rapaz, che. Mira que se nos deixan colgados agora que temos confianza. Que chaman, mira, que chaman impasibles. Que non chaman impasibles tamén. Ardemos estómago unha barbaridade, Non che vai arder en masas te con toda canta merda hai no mundo. Levas media hora comendo manises a velocidade da luz. Que lle queres, che? Eu non sei que fago facendo migas contigo. Fago isto, o meu aire, estou abrochando seguido. A 6:04. 6 é merda, 6 é merda. Non chaman, porque tan dos nervios, sentíndote. Ai, non chamaban, ai, non chamaban. Non, deixa que son un par de veces, non van pensar que estás ansioso. E que estou facendo, meu? Aló? Ei, que pasou, lo? Nada, aquí. Con ansia que non é deste mundo. Dime. Efectivísimamente, efectivísimamente. É unha cousa que tanto Carlos como eu comentamos seguido, que xa levamos moito falado e vaya, que xa non hai máis nada de que... Quero coñecer máis. No, muller, pero non ves que se quedamos desfaise todo o encanto, Parciño? Non, claro, non vos parece. Non, mellor que traballa a imaginación, non? Claro. Mira, xa se di que a beleza e o erotismo, como o terror, medran cando un non coñece o obxecto de desexo. Non te parece? Claro, misterio. Ti viches o silencio dos cordeiros? Si, e viches Aníbal despois? É que non hai comparación. Claro, porque en Aníbal é todo obvio. Falta o misterio. Verdade? Ti tamén liches a Lovecraft? Sí, a min encántame Lovecraft. Sí, en Vido... En Vido eu tamén e botamos a outra partida. Mira unha cousa, Lovecraft, canto carallo quedamos? Ajá. Moi ben. Gústame lotas. O destino puxovos no noso camiño.
Só sentir por unha vez que a perfección existe, Desculpa, que Julieta se anda. tirou do balcón por un desengano. Métese literatura, que métese. Se os nosos ollos non poden ver, de que nos serven? Se as nosas mans... Sí. Ai, que sí, que alegría. Diz que como nos recoñecemos. Hola, Celso. Son de Siré. Sí. Mira, nós imos levar uns panos vermellos na cabeza. E vos podedes levar... Pucho, que moi mellor unha boina. Agarda, estou pensando. Boina, os boinas. Unhas boinas. Veña, home, un caprichiño, anda. Cúmpremo. Sí? Moi ben. Ei, a ver se traedes esa roupa interior de deseño tan boa. Trae de protección, Fala comigo, a ver, que tes? Tamén ti aforrabas quedar tan infirme, non? Que tan cumpridor que és. Aforrabas ti tanto Lovecraft. Ti pensa, suicídense e quen paga a papeleta? Lovecraft. Non, sí, que a historia está chea de dramas pasionais destes, pero... A Jenny, como é de romántica, esa cortas vea, seguro. Mira, non me quentes, todo isto foi por ti. Eu facío de outro xeito, pero... Chego a facer eu xa estábamos acalando. Date caladiño, ok? Belinda e Rosa... Bueno, dalle. Como yo contamos agora? Eu non vou poder, porque... Non, se vou a disco e vos sabe Rosa, como ben que vai, lo vai querer vir comigo, Eu non podo ir, vai ti. Mira. Ei, estamos os dous nesta lancha. E onde vai o aparello, xa? Que vai onde queira, petróleo. Non imos ningún dos dous, xa está. Suicídense. Que pague Lovecraft. Quen carallo é Lovecraft, meu home? Estou cheo de Lovecraft. Quen é Lovecraft? Mais pena me dá é que agora deben estar esas dúas pobres histéricas contando os minutos. Claro, sigue con esa pena. Pensa o que están pasando elas. Estamos facendo ben. No momento que os vexa coas boinas, caio de cu. Eso se aparecen, Sabela, porque este deu un morren pola boca, Aparecen. Hai que deixarlles o camiño preparado, e punto. Que lástima. Agora que estaban tan interesados por nós, Carlos, a máis petróleo. Pero, Pitusa, eu sempre pensei toda a vida que ti e Carlos facíades unha boa parella. Sí. Pitusa, que isto é un xogo, non é cuestión de roubarlle o mozo a ninguén. Rosa, claro, por aquí, eso. pero todo Relaxa, muller, que é unha broma. O que máis interés mostraba era petróleo, Belinda? Ai, e ti non fagas cariñas, que Carlos estaba interesadísimo en min. Xa abro eu. Estas trapalladas son boas para acabar tirándose dos pelos. Hola. É Loli. Ai, Loli. Hola. Que tal? Que hai, Loli? A ver, deixádeme oír a esas prendas. Ai, chegaches tarde, pero... Ai, Pitusa, trae un pano vermello para Loli, veña. Colocádelo aí. Iso é sinal de perigo, non? Mira, e María? Ben despois. É que sei que se lle atrasou un choio no consello. A ver, así, como pirata. Espérate. Sí. Ai, esto... Moi ben, Iria. E agora inclina as cadeiras, que vou para rebaixar tripa. E túa nai sempre así de rariña, Mira que deixarnos pechadas. Ui, isto non é nada. Non che contei cando me pegou as orellas con lotite. Metíuselle na cabeza que tiña as orellas abertas e pegoumas. E despois, para que deixara de comer as uñas, non lle valeu o pimentón. Túveme que poñer dedais. Quedeime curta, Psicópata de todo. Se algúns o saben, non o creen. A que non? Era sempre tan clásica no seu sitio, pero na casa... E non lle gustaría nada que a xente o soubese, claro. Coas teimas pasaría por paranoica, Cunha nai así, a túa casa ten que ser un fervedoiro de misterios. Se eu che contara... Non sabes como desconxela a neveira. Conta. Hola. Que? Hola. Lindiña, que? Todo o día, toda a tarde por aí, eu estou preocupado, non hai un teléfono, non hai teléfono sen por todos. Que chamar. O que pasa é que comunicaba aquí. Chámese, Petróleo, que che dixen eu que sentía un ruido daqui. Nas defendas, Carlos, nas defendas. Carlos, te vas aquí toda a tarde? Sí, eu pensaba que estabas na caravana, lendo. Non, eu acabo de chegar agora mesmo. Verdade, Petróleo, que acabo de chegar. Ai, descúlpame, que non che... Que che poño lá? Pon un bitter sen alcohol. Hostia.
Mira, papito, que resulta que é o aniversario de Isabela. Entón vamos facer unha cea na súa casa pois unha cea de mulleres. Moi ben. Así que nada, que non veñan. De mulleres, lo. E o noso satélite que fixeches co satélite, Está encantada con ir aí na casa de María. Quedou aí perfectamente. Mira unha cousa, aquel do vídeo, a tarxeta do vídeo que vou coller a segunda parte do silencio dos aqueles, Aníbal. Está na mesiña, Na mesiña no caixón da baixo. Moi ben. Vas coller Aníbal? Sí. É que eu xa non a vi, se queres veño a facerche compañía e vemos Claro, como queres. Pois nada, ti por min non te preocupes, que eu tamén vou xear. Vale. Ui, que ole, hoxe. Queres que che poña algo? Non, pa gracias, ole? non. Tes un Sí, ole. vas poñer, mira, 3 botellas de boviño, Blanco, tinto? do caro. Tinto. Mira. Ai. Mamá, ou abres o deixo che nunha vergonxa, hein? E logo sabor destes moitos bicos. María usa faixa enteira. E ponlle comida caducada ás visitas. E desde o traballo aproveita para chamar a toda a familia. E leva folios para casa, hein? Non lle creerás, non? E despois de que as visitas marchen, desinfetos as E sendas. bótalles auga bendita, sabas, para que non lles entre meigallo. Mirade, pasade, porque me parece a min que vos vou dar Deixa que Ana se María, sopa, un pouco máis, veña. un pouco máis. Fora de aquí. Se recitades así na escola, sacaba de mellores notas. Ah. Todo mentira, eh? En serio. Teño que falar con ela, Ramón. Non sei, dicirlle algo, aínda que non vai valer para nada. Claro que sí, home, se non o fas, arrepentiraste toda a túa vida. Ademais, se Deus xa puxo tan a man, algo quererá dicir. Vai alá, veña. Mira, non me perdo ese espectáculo por nada do mundo, mira. Que? Onde? Ah, na discoteca? Vale. Levo un pano vermello. Para? Vale, sodes tremendos. Non, vai alá, fálalle. Non, deixa, Ramón. Mira que feliz está, non hai que estragarlle o momento. Mira que miña nai é estrafalaria, eh? Pero polo menos fixamos as paces e relajasamos os germiños, que iso tamén é importante. Pero non te esquezas o mantemento, Iria. Exercicio e moita auga. Que, Fito? Non me notas nada especial? Coqueteos comigo non, Iria? Despois pasa o que pasa. Que brusco. E ademais insensible. É que non valoran unha boa silueta, Iria. Ti, en cambio, sempre estiveches como un bombón, Laura? Pero hoxe ben mirado e ainda estás moito máis. Favoreceránme os desgustos que me das, supoño. Ala eu marcho. Vémonos na disco. Así que a disco, que ben. Eu non... Por min, Xa sei que che dá igual. Pero dixío por non quedar calado. se é por eso... Se é por eso, ata logo, vale? Adeus. Fito. Laura... Fala ti, Non, ti primeiro. Vai, é eso que se imos seguir sendo mellor ser civilizados, non? Como de civilizados? Así, por exemplo. Sí, ou civilizadísimos, non? A ver, nenas, peito erguido. Aí. Preparadas para coñecer a dous machos? ¡Sí! É que están dispostos a todo? Ei, non sei se non precisaremos apoio psicolóxico despois do xe. Eu voulle pedir a Carlos que me ensine a roupa interior de deseño. Ai, que loba. Carai, Pitusa, que ben che sai o papel. Non hai quen che recoñeza. E logo, Loli. É como esos dous teñen tan bo tipo. Ai, que Carlos non é un Adonis, pero
Xeitosiños, sí que Ai, é que Viriato tena moi mal acostumada, entendes? Sí. Con ese corpazo. Loli. Ai, perdoa, non me acordaba que estabades deixados. Viriato, que pasa? Que é unha personaxe de telenovela? Sí, de vivir para gozar. E se me piden que lle ensine o lunar que lle dixen que tiña nun sitio? Pois é bo pintado, Paula. Pitusa. En que sitio? No culo, Loli. Ai, Loli, que boa fe. Esta muller. Eu xe collín a cámara. Hai que ter un recordo deste... Moi ben, ei. Explota, explota, explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota mi corazón. Explota, explota mi corazón. Libre, libre, libre. Explota, explota mi corazón. Queres botar da colonia de Carmiña? A Resende Quiñindión, eh? Non botei. Dalle. Non botei desta. Dalle. Non, bota da miña que é moito mellor. É máis Eu xa forte, botei, che. pero xusto. Esta botas así, ves? E apañas. Fantasma do carallo. Botas para arriba e apañas, se non Pois, cheira moito. levar unha boina, non levar unha vaca, tamén ten o seu aquele, non? Teño un no aquí, non sei se será algo Pon a malo. boina, non tes no ningún. Pon a boina, veña, vai. É azul? Non sei, é que me van máis os tons escuros, non? A ver, que é moi marianico, como na así, na mili. Non, sei, mira. Así, estilo bohemio, como mellor me vai, ou non? Veña, bohemio daquela. Tá a Jenny ali cun pano, tá, fajo de Jenny. Veña. Entrasme, veña, a ver. Quentando a cousa. Que? É a boina. É moita risa, non, mona? Home, que xa é difícil. Vai, fago de Jenny, fai ti, entrame ti. Veña, fai ti de Jenny. Hola, Jenny. Que xeito? Pero ponte serio, home, non sexas mona. A ver, vai. Hola, Jenny. Miña nai, que xeito tes cas boinas. Basta, colega. Ei, osía che boa falta ti unha boina, meu home. Veña, deixa-te ver. Ei, presentar a miña amiga. pero ti levas un tazo de roupa, prenda, que? Eu vivo petróleo. Vai, home, vai subir. Que, onde está? Veña. Vente. Está. Vete, meu amigo petróleo. Petróleo, que tal? Vamos, nos vemos. Vete tomar unha. Veña, ei. A ver, va. Hola. Machotes. Estábamos vos esperando. Son de Siré. Cocho boca a boca. Ensíname estes peliños que tes no pei. A ti buche dará unha masaxe cardíaca, sabes, pa que recupere o pulso. Eu o carallador tamén ti que... Rosa, As mulleres móvense por interese. De novo, querenche por guapo. E de vello, polos cartos. Ou polo coche. Os tempos adiantaron unha barbaridade. Antes tiñas unha gemela e era o amo do mundo. Mira, se non me metín a frade é porque os conventos danme claustrofobia, que senón... Os únicos que non cambian son os homes. Non cambian aínda que volvan a ser. Si, seguimos sendo os pobres diaños. Tropezamos un e outra vez na mesma pedra. Machaca e machaca. É ben triste tropezar cun crollo. Dilo por alguén, porque pareces moi afeitado. Non, home, non o dixo por ninguén. As mulleres son todas iguais. Falas de unha e xa falaches de todas. Home, iguais, para min non. Pareceme que para ti tampouco. Home... Rapazas, xa está. Mañá te esperade no teatro. Se agora imos celebrar. Veña. Ala, Carlos, a bailar.
fixo. Pediu unha prova e dou. Sinto, Laura, pero teño que estar á súa altura, un amigo. Botamos de aquí hasta morra. Ya, todas las noches un espectáculo así y tú y yo nos forramos. Ay, por favor, mira qué pintiñas. Vou facer pósters, ampliacións, 1000 copias para poñelas así cada 100 metros. Tum, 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 por todas partes. Rancorosiña es, miñana. Ti colga, foto xa verás todas as mulleres de Porto Sás pedindo papas por ela, xa verá. Sí. Bueno, Mira, papito, sabes, é un recordo para Carmiña, para que saiba o gran conquistador que foi o seu pai. Home, con Carmiña tamén podería falar eu, eh? Ai, sí. Non tes por que colgar esa Papito, mamarrachada. gústame a min. E dá gracias, que non nos leve os xornais e que non nos regalen os cromos das magdalenas, ok? Mira que guapos, que cariño de inteligente. Seguro que non veñen comer as gibotas, son. Pero, Rosa, Ai, Carliños, non me fajas falar. E non me quentes, non me... Ai, mira, isto é tipo Lovercraft, como dicías ti, non o da sutileza. Que a ti outra cousa non, pero sutileza... Pero, Rosa, muller... Ai, e Cupuchiño, se Cupuchiño parecías o Pedro da Heidi, na máis que che faltaba cabra, fíxate, na máis que che faltaba cabra. Pois non era un pucho, era unha boina, e se levamos boina foi porque foi unha idea de Isabela máis de pitusa, entendes? E a máis non hai que relacionar sempre a boina co sector agropecuario, que terá que ver. Ten unha chea de connotacións culturais. Os vascos levan a chapela como unha forma de identificación étnica, entendes? Levaba Sabino Arana, tamén levaban boina os requetés, e os comunistas e os anarquistas. O Che Guevara levaba boina, mesmo Fidel Castro leva boina. As cabezas mellor instaladas levaban boina para proteger os seus pensamentos. E ademais vouche dicir unha cousa, todo o mundo sabe que o 30% do calor corporal vai ser toda a cabeza. Entendes? Así que a boina